María Victoria Moreno, autora a quen dedicamos as letras galegas deste ano 2018. Despois, nós, os de quinto A, imos interpretar. Hemos traballado moito facendo o galo, o gato, as sardiñas e máis nos personaxes. Esperamos que vos guste. Naceu en Porto Souril, unha aldea moi famosa de Galiza. Vive aquí, no fallado, desta fermosa casa. Sí, aquí debaixo do tellado, soa e abandonada, entre os cestos de roupa bella. Todos os domingos, a saída da misa, voan alrededor do tellado estes pardais. Este é o señor Indalecio, o dono de Uxía. A erva é de meu, as vacas son de meu, o leite que dan as vacas é de meu, os cartos de vendelo, de quen son? De meu. Un fachendoso de moito navizo, pero aínda o é máis a súa muller, a señora Teodiosa, a dona da boneca de Uxía. Non hai como ter unha casa facturenta, os pardais da praga parece que son nosos. Os pardais son libres, e os caseriños non son de ninguén. Deixade vos de parvadas. Os pardais non hacen volver o meu tellado. Mirade senón o que pasa a saída da misa. Vedes? Dúas persoas ben fachendosas os donos de Uxía, pero que non saben eles é porque voan alrededor deste tellado os pardais. Ai, se soubesen a verdade, atendede ao que aconteceu e vos saberedes a verdade. Miau. Tes frío? Teño. Tes fame? Teño. Tes pesar? Teño. Como te chamas? Gato. Como? Gato, como soa, gato. E logo será miau, porque son fillo dunha gata. Porque sei miau, decir miau, e porque sabes de pequeno me dei moi boa malla cazar raras. Xa, pero podías chamarte Mufú, Carlos, Duque. Eu teño visto gatos que se chamaban así. Serían gatos caseiros. Miau. Eses que comen no prato do amo. Pero eu sou un gato de fallado. Gato, graciñas por despertar. Se non chegaste por ti, non despertaría nunca. Miau. E chamo Uxía, e son unha boneca abandonada. E por que miau che gusta tanto dormir? A mí non me gusta dormir. O que pasa é que se me deixan deitada, pecho os ollos. E que miau che gusta logo? A mí gustame xogar, xogamos. Que cousa xogar? Pois é inventar un mundo bonito e vivir un tempinho nele. E pode ser miau inventar un mundo bonito? Sí, O máis bonito de todos? sí. Rapaziña, miau, solamente sabes decir sí, sí, sí. Non, tamén sei dicir non. Mira, non! Miau! Ah! Imos xogar logo. Miau, dime como se fai. Pois eu era nai e ti a miña filla. Non, eu son un gato. Pois eu o ladrón e ti o policía. Non sei miau que cousa é un ladrón nin un policía. Pois eu era criada e ti a señora. Esta vez, miau, coa condición de que a señora sea sempre a comer sardina. De acordo. A boneca aínda tivo vida antes de ser abandonada. Cando andaba por toda a casa, a nena que era a súa dona. Ata estivo na praia e na fraga. Ademais, ser boneca ten vestazas. Non necesita comer, abóndalle con xogar a comer, pero a pobre gata
gato, non, o gato ten fame de verdade. Mirad. ¡Odiamos a ese gato! ¡No queremos ni acercarnos a él! Todos me odian. Levo só toda a vida, sen amigo. E non merezo isto, porque son garimeiro, noce, ledo e brincadeiro. Ai, en que lío me metí? Como lle vou dicir eu a gato que está tan ilusionado en comer sardiñas que as sardiñas de xogar non se comen? Miau, cando xogamos? Un día destes, Cando xogamos? un día destes. Uxía, miau, esas sardiñas son para xogar. O máis seguro. E quen las vai traer? Os ratos, por condición de que se máis considerado camedo. Ai, estou inventando todo. Como salgo destas? Ocórresevos algo? Vou falar con ratos. Tedes que axudar, tedes que brillar na porta do fallado ata facer un burato por el que queda sair de él. Aproveito que o domingo e todos están na mesa para baixar a cociña e coller comida de verdade para xogar co gato. Ven a mesa, gato, que o xantar está servido. Ven a mesa, gatiños, o vosso xantar está servido. Achegadevos, que non son tan odiosos. Miau, só teño fame, pero agora teño un plato de sardiñas. Ven a mesa, paxariños, o vosso xantar está servido. Acercadevos, miau, decidme que cousa é esa que tedes vos para voar. Eu me sinto a vervos a todos satisfeitos e amigos. Poderíamos facer unha festa así todos os domingos? Poderíamos. Gustaríamos ter eisas figos e noces? Gustaríamos. Logo nos poderíamos traer o postre, na fraga e de todo a faltar. Trato feito. Vémonos aquí todos os domingos, cando soen as campás da mesa. Dende o día do trato, cada domingo, todos os animais se reúnen no fallado. Os domingos de outono. Tío, tío, Uxía, traemos uvas e mazás. Xa poño os platos. Miau, miau, miau. Os domingos de inverno. Tío, tío, Uxía, traemos noces e castañas. Xa poño os platos. Miau, miau, miau. Os domingos de primavera. Tío, tío, uxía, traemos cereixas e pecegos. Xa poño os platos. Miau, miau, miau. Os domingos de verán. Pío, pío, uxía, traemos amoras e figos. Xa poño os platos. Miau, miau, miau. Ainda que a señora Teodosia coida que veñen a saudala porque é rica, agora, vos xa sabedes a que veñen